mariño. Hoxe non pode meterse no mar, por iso o acuario tenán que observar. Hai luces de peixes, algas e moluscos, distintas cores para todos os gustos. Miran cara a eles a través do cristal e unha gran historia queren inventar. Chea de piratas e tesouros grandes tal como os peixes que viven nos mares. Din que no barco se agocha un tesouro. Primeiro en buscalo foi amigo Polo. Conta que é inteligente. Se me vou corpo cuidadosa, men. Para extremidades de moitos rasos, non hai ningún sol, son dos brazos. Nestes apéndices ten fortes ventosas, con elas agárase a furnas e rochas. Quebrando, que morcospo de cabeza. Ben poder meterse en alguna botella. Como alguna mensaxe poderá chegar navegando no vídeo moi lonxe no mar. En una batea ponen manglares. Agalalos as flochas do mar, por iso dúas cunchas negro azuladas protexen a carne da corda naranxa. Non están bon, camina a Greta, pero sincera esta receita. Espera, mi barco pirata. ¿Ya está? ¿Ya está? Sí. Están abrazadas. Cantar las novas ao fondo do mar, son o fiño e masa do ar. Van escoitando os aves mariños e surcan o mares co longo fuxir. Gustanlle os nenos correr e brincar, en confundirle a letra do sal. O longo oscuro, o vento claro,